As axudas que se refiren a, a vivendas afectadas xa están graduadas, se convocarán, xa digo, inmediatamente, e vai supoñer que, se é unha vivenda habitual, se vai conceder o 100% do custo da súa reposición ou reparación, tanto o edificio a casa principal como instalacións complementarias, todo estará eh, é susceptible da súda e se poderá chegar a un máximo de 122.400 euros. Se era unha vivenda non permanente en habitual, é dicir, se era a segunda residencia, tamén o 100%, pero con un máximo de 61.200 euros. Estas asudas, teño que dicir, as de vivenda e todas as demais, son eh, compatibles e complementarias, as, eh, complementarias e que a casa estaba asegurada, polo tanto, eh, non se cubre este esta, esta cantidad, se podría chegar a esta, esta cantidad da Xunta de Galicia, e tamén eh, con asudas de administracións que esperemos que tamén se convoquen. Asunto de Galicia está convocando a súas con cargo aos seus propios recursos, pero agardamos tamén que outras administracións fagan o mesmo. Estas asudas serían compatibles. Estas serían asudas para vivendas, tamén, eh, o que é a edificación, tamén asudas para o ensoval destas de vivendas, e que chegarían tamén ao 100% dos gastos. Se a vivenda ten que ser declarada en ruina 15.000 euros, máximo de asuda por ensoval, e se non hai que declarar en ruina, un máximo de 7.000 euros.